vas a agardar por mí? Creeste tan importante. Quen es ti? Está ben. Vou me presentar. Eu sou a meiga do Magosto. Que ti quen ve sendo? Eu son Tristiliana, o druida. Pristiliano. Pristiliano? E onde es ti? Nacín hai 20 séculos. En Illa Claudia. No útero da Galicia esotérica e máxica. Fronte a Costa da Morte. Alí onde o sol vai morrer, afundíndose nas augas do mar tenebroso. Pois eu son da aldea. Veño dos montes de Macaloura. Ali tivemos unha xuntanza, as meigas da Ulloa, moi preocupadas, porque a raza humana está acabando cos nosos bosques. Piñeiros, carballos e castiñeiros están a ser sustituídos por grandes plantacións de eucaliptus. Entón, benvida sexas a este círculo máxico que estou a preparar para invocar as forzas naturais. Participarei contigo nesta invocación. Eu invocarei o Home Verde, porque ele é un deus que medra e madura, acompañado polos seres do bosque. Deles aprende as leis da vida, e con eles o pleno respeto que se merecen. Eu te invoco, poderoso e libre espírito da natureza. Deixe o teu poder. A dor das cicatrices no teu corpo e a gran tristura nos teus ollos. Revélate, Home Verde. Benvido sexa. Precisamos do teu poder protector para que invocar as forzas naturais, pois estamos en perigo. Seino, fúndome cos perigos do bosque e sinto todo o sufrimento das criaturas que nel habitan. Estades preparadas e preparados para aprender das miñas verdades? Estamos. Coñezo a alguén que poderá axudarnos, que tenga consideración de todas as xentes. E quen é ese ser tan singular? A dama do castro é unha moura que atende e axuda a cantos teñen a sorte de se cruzar con ela para obter unha boa e xuizosa ensinanza.
perdemos. Non sabía que no medio do bosque había xente tamén vestida. Non hai vestimentas millores que as do bosque. Veña vos, porque son un ser máis dos que nel moran. Benvida sexas, dama e señora, por seres a única que te podes comunicar coa raza humana, culpable da destrucción do medio natural no que vivimos. Eu que? Non falo con todos os veciños, non son da aldea. Teño outras chamadas que atender, pero no momento preciso volveré. Vaya. Tendrá moito poder a dama, pero de boas a primeiras, deixenos manjados. Será mellor que vayamos buscar os elementos precisos para o feito. Vayamos entón. Pois eu quedo para invocar aos espíritos dos albergos. Xa é bastante de noite e aparecerán polo poder da miña xesta, carro de vacas e bois, voade ata a lúa, e que con súa atracción traia aos espíritos das nevoadas veigas. Lume das santas compañas, meigas, trasnos e diañas, levantarei este lume que asemella do inferno. Forzas do ar, terra, mar e lume, a vos fago esta chamada. Ei ti, e agora facede que os espíritos dos albergos participen con nós no feitizo milenario. Caducas, exánimas, etas, vitas, ánima. Caducas, exánimas, etas, vitas, ánima. Caducas, exánimas, etas, vitas, ánima.
Rocky, scapazzate. Coglienci bene. Che farà così? Parece que no hay ninguém, pero bien tú,